O alcalde de Beariz, Manuel Prado, vén de publicar un bando no que informa que diante da pandemia por COVID-19 que estamos a vivir e ante a chegada de veciños de países con alta incidencia desta infección, aconsella poñerse en contacto telefónico co Centro de Saúde no 988 284 448, onde se lles darán pautas a seguir en relación coa detección precoz da enfermidade, un traballo que xa está a levar a cabo o médico do ambulatorio Xosé do Barro. O foco do contagio de coronavirus en Beariz conta con 4 positivos dende hai unha semana, con varias persoas en corentena preventiva e con ningún positivo nas probas PCR que se fixeron esta semana. Iniciouse a través dunha familia que viñera de México a Beariz. A primeira moza que deu positivo fixo unha publicación na súa rede social de Facebook na que pide que non se estigmatice as persoas que veñen de fora, xa que di que ela fixo as cousas ben, que coidouse ela e coidou os seus, que só tivo mala sorte, que nos pode pasar a todos, xa que o coronavirus é unha pandemia que afecta a todos os países. Deses 224, 160 son da área de Lugo, igual que onte. E igual que onte e que a última semana mantense tamén o número de infectados na provincia de Ourense en 4, que son os 4 do foco de contagio de Beariz. Tamén permanece unha persoa ingresada na UCI e 6 en unidades de hospitalización. E tamén mantense estable, afortunadamente, o número de falecementos en 619. Sanidade segue reiterando esa alerta e actualiza permanentemente todas as medidas e recomendacións do coronavirus. Ante calquera síntoma, lembran que hai que quedar na casa, evitar o contacto con outras persoas ata recibir instruccións dos centros de saúde. Lembramos, hai que chamar ao teléfono 900 400 116. Feijóo explicou esta mañá despois da Xunta de Goberno que os cidadáns deberemos levar a mascarilla tanto ao aire libre como nos espacios pechados, sempre que se poida concurrir con outras persoas e aínda que se poida garantizar a distancia de 1,5 metros. Di que todos os expertos coinciden que o uso xeralizado de mascarillas está amosándose como unha das medidas máis eficaces para evitar a transmisión do virus. O Consello tamén autorizou unha nova adquisición de material para a loita contra a COVID-19 que supera os 6 millóns de euros. Pois ben, hoxe damos un paso máis e seguimos perfilando e concretando e especificando na medida do posible e persuadindo os cidadáns para que utilicen a máscara xa, lamentablemente, con carácter xeral, polo menos nun momento de máximo risco de incremento de brotes. Adaptamos o acordo que adoptamos en xuño de medidas preventivas para facer obligatorio o uso da máscara en todo momento e así, pois, hoxe adoptamos outro acordo máis. Debemos levar máscara tanto ao aire libre como nos espacios pechados, sempre que se poida concorrer con outras persoas e aínda que se poida garantir a distancia de 1,5 metros. Pensamos que temos que, polo menos durante este tempo, onde vai haber unha circulación do virus, non en casos autóctonos, que tamén, senón en casos importados, entendemos que sería bo, veremos durante canto tempo, activar e insistir no uso da máscara. Quedan algunhas cuestións excepcionais ou excepcionadas do uso da máscara, como aquelas persoas, por suposto, que teñan problemas respiratorios, tamén persoas, cando estamos con persoas convivintes, tanto en espazos abertos como en espacios pechados, nas praias e piscinas durante o baño ou cando se permaneza sen desplazarse, non será necesario o uso da máscara. Nos establecementos da hostelería, no momento de consumir, tampouco será necesario o uso da máscara. E no caso de exercicio ao aire libre, sempre que ese exercicio sexa individual e non estean en presenza de outras persoas non convivintes. Nese caso, non sería necesario o uso da máscara. No resto, sí sería necesario o uso da máscara. Nesta entrega se distribuíron entre 122 centros 110.700 unidades de protección individual, das que 59 son batas doadas por Inditex, 503 botes de xel hidroalcohólico e 197 garrafas de desinfectante. Así,
Dende o inicio da pandemia, o Goberno galego leva enviados preto de 1.700.000 unidades de material de protección individual a un total de 205 centros sociais da provincia de Ourense para loitar contra o coronavirus. Así o recolle o protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 dos centros educativos non universitarios elaborados pola Consellería de Educación e a de Sanidade. Inclúense medidas de prevención básicas sobre as condicións laborais de carácter organizativo e de carácter formativo e pedagóxico. Cada centro deberá contar cun plan de adaptación á situación COVID-19 para o vindeiro curso, así como un plan de contingencia. Nas próximas semanas poránse a disposición dos centros instruccións para o inicio do curso dende o punto de vista académico, así como un protocolo específico para os centros de educación especial. A Xunta realizaralles test serolóxicos de dobre banda a todo o persoal dos centros educativos sostidos con fondos públicos antes do inicio do curso. O documento estruturase en 4 tipos de medidas de prevención básicas que afectan as condicións laborais, de carácter organizativo e de carácter formativo e pedagóxico. En España hai actualmente preto de 160 brotes que afectan a preto de 2.000 persoas. Segundo Pachi Vázquez, a pesar de ser un número alto, é o agardado, xa que ao haber máis contactos despois do confinamento, prodúcense máis contaxios. Polo tanto, debemos aprender a convivir co coronavirus e seguir rigorosamente as medidas de autoprotección para evitar, na medida do posible, contaxiarnos. É importante saber que ao redor do 50% das persoas infectadas son asintomáticas, polo que non hai que confiarse pola falta de síntomas. Tamén, engadiu Pachi Vázquez, hai que ter en conta cales son as situacións que aumentan o risco de contagio, as reunións familiares e os lugares pechados. Nesta última situación, estudos recentes acreditan que a probabilidade de contagio multiplícase por 18 nun sitio pechado fronte á posibilidade de contagio nun lugar ao aire libre. Sorpréndese do número de rebrotes. Os rebrotes son inevitables. Temos que aprender a convivir con rebrotes. Por qué? Porque se van a dar unha circunstancia que en menor medida antes o virus circulaba moi ampliamente, ahora circula máis selectivamente, pero con que ese virus, esa persona, ese paciente infectado este cerca de outra persona que non garda as medidas de autoprotección, non falla, volve a collelo. Cal é o problema principal? Pois o problema que notamos desde o principio é que cerca de un 50% dos pacientes non saben que transportan o virus, son pacientes asintomáticos. Entonces, cando vexo que o que se está dando en estes momentos é curioso, non? E son os xóvenes os que máis se contaxian entre sí, pero eses xóvenes levan o virus á súa casa. E cando chegan á súa casa, ese virus se convirte en un brote familiar ou en un brote laboral. Hai un dato que é moi importante, moi importante. Está perfectamente comprobado que a probabilidade de contagiarte por coronavirus é 18 veces maior en un lugar pechado que en un lugar aberto. Por lo tanto, este verán que tocan distancia, mascarilla, tocan terrazas, tocan comidas ao aire libre e cando se fagan incluso reunións familiares, na medida do posible, débense facer gardando as condicións de autoprotección, pero en espacios ao aire libre. Francisco José Fernández pediu ao Goberno, a través dunha moción debatida no Pleno do Senado, a adopción dunha completa batería de medidas con 8 accións concretas para loitar contra os rebrotes de COVID-19. Entre estas medidas, Fernández destacou establecer un plan de reforzo dos sistemas de vigilancia epidemiolóxica a través de sistemas de seguimento digital descentralizado e encriptado a partir de experiencias piloto de aplicacións móviles. Esta moción solicita tamén impulsar unha Axencia Nacional de Saúde Pública cunha unidade específica de pandemias.
Tamén solicitan reforzar a sanidade exterior para afrontar unha resposta máis áxil en materia de vigilancia epidemiolóxica e control de posibles riscos derivados do tránsito de mercancías e do tráfico internacional de viaxeiros. Asemade, o establecemento dun novo protocolo específico nos aeroportos, portos e fronteiras terrestres, fortalecer o modelo de atención primaria e comunitaria e crear un plan de atención para persoas vulnerables como maiores e dependentes. Falábamos con Paco Valeiras, xefe da Policía Local, que advertía dos comportamentos irresponsables que se estaban a ver a diario na rúa e que comezarían a ser sancionados de forma máis exhaustiva. As medidas das que nos falaba foron o resultado da reunión da Xunta de Seguridade a que asistiron o alcalde Francisco Fumega e o concelleiro de Seguridade Manuel Sotelo, así como responsables da Garda Civil, Policía Local e da Unidade contra a Violencia de Xénero e que estivo presidida polo subdelegado do Goberno en Ourense, Emilio González. Entre os temas que preocupan, Valeiras comenta a celebración de actividades de ocio para as que asegura que hai que seguir un protocolo estricto. Que a xente quere facer actividades que nos están pedindo particulares, tamén locales de ocio, tamén asociacións, nos piden por facer cousas. E aí hai que ser moi cautos, porque hai que unha serie de normas que cumplir. Se o espacio a ocupar, a actividade, o aforo máximo que pode haber cada 800 metros ou de aí para arriba, o sea, dependendo dos metros cuadrados que vamos a ocupar, debemos ter en conta, se facemos unha actividade, que a distancia mínima ten que ser dun 1,5 metros. É temerario facer unha actividade, propoñer unha actividade, e sempre se conceden os permisos en función do que di a Xunta que hai que facer, non? E dicía que é temerario facer unha actividade sin estas normas, porque estamos creando un peligro de contagio moi grande. Valeiras tamén se referiu aos problemas cos que levan atallando dende o inicio do estado de alarma para facer un seguimento das persoas que deron positivo en COVID-19 a causa da Lei de Protección de Datos. Isto foi a batalla durante todo o estado de alarma, é dicir, non se comunicaban, pode saber quen é pois, por outras vías, pero de forma oficial nunca se comunicou, inda que se pediu quenes eran aquelas persoas que obligatoriamente tienen que cumplir unha cuarentena. Non reclamamos para poder vigilar, non son en virtud da Lei de Protección de Datos, que parece que está por encima da seguridade da xente, hai unha cosa que eu teño que explicar así. Eu non entendo porque a unha persona por unha infracción máis ou menos grave a poñemos a barrer e aí non, e logo esas cousas que nos ponen en peligro a seguridade de toda a comunidade, pois impera a Lei de Protección de Datos. Pois non, vía oficial non sabemos quen é. Pero o problema de todo isto é que unha persona que está confinada na súa casa está en cuarentena porque é un positivo, pero e se sale? Que lei? En virtude de que sancionamos? Se a sabiendas contamina a varias personas e despois as persoas sufren lesións graves ou morte, pues sí, unha imprudencia por lesiones, un homicidio imprudente, pero hasta aí temos que chegar. Hasta non, en poucas palabras. Unha persoa vai sin a mascarilla de forma adecuada pola calle ou entra nun establecimiento e sabemos que temos que aplicar. Ou sempre supemos que temos que aplicar aquel que se desplaza en un coche. E que, onde está, como sabemos nós, e que legislación aplicamos para unha persona que lle din eres positivo e quen lle di non pode salir de casa. Non hai forma. Estas eleccións tan atípicas facían predecir que terían unha participación moito máis baixa que as últimas de hai 4 anos, porén, os galegos responderon moi positivamente á chamada ao voto cumplindo todas as medidas de seguridade sanitaria, rengleiras, mascarillas, gel hidroalcohólico e bandexas para depositar o DNI, e chegaron amplamente as mesmas cifras de participación que no 2016. Estáse desenrolando sin complicacións, a xente está acudindo a votar pois como ten que ser,
adoptáronse todas as medidas de seguridade que eran pertinentes, está a xente con mascarillas, os membros da mesa con pantallas, xa digo, estáse desenrolando sin problema de ningún tipo, vese bo ambiente, que é unha cousa importante un día como de hoxe. Topámonos nunhas eleccións sin precedentes, nun proceso de normalidade, como sabedes todos, fago un chamamento para que nestas eleccións, que son as máis importantes dos últimos anos, onde os galegos e as galegas imos decidir o futuro dos próximos anos para Galicia, que fagamos todos un chamamento masivo á nosa cidadanía galega para que faga unha participación sin precedentes, para que o resultado das eleccións e o futuro de Galicia se decida en base a uns parámetros o máis asustados á realidade do que os galegos e as galegas decidan, por suposto. Esperar que todo transcurra con normalidade, que todas as medidas de seguridade estén garantizadas e se cumpran e que non teñamos ningún percance e que todo salga ben. E así foi, as comarcas do Carballiño e o Ribeiro volveron a superar a porcentaxe media de participación de Galicia e Ourense. Esta boa resposta xa notaron moitos alcaldes e candidatos ao Parlamento galego cando foron votar pola mañá, entre outros, José Luis Valladares, alcalde de Cea, e Manuel Cerdeira do Irixo, animaban a ir votar lembrando todas as medidas sanitarias que se tomaron. Aquí seguimos o protocolo que nos marcou a Xunta Electoral e a Xunta de Galicia, como é lógico. Penso que todo o que queira vir votar non vai ter problema ningún, porque as medidas son moi estritas, moi rígidas. Aquí córrese menos risco que estando nun bar, nunha terraza ou nunha cafetería onde hai máis xente congregada. Eu penso que por eso a xente pode ir a votar sin problema de ningún tipo e que exerza o direito ao voto democráticamente como ten que ser. Nós estamos seguindo o protocolo marcado pola Xunta e na entrada temos gel desinfectante, así como mascarillas para que todas as persoas que entren a votar cumplan cas medidas sanitarias oportunas. E esperamos que non haxa ningún tipo de contagio, nin ninguna cousa, que cumplamos todas as medidas e que todo salga como ten que salir ben. As enquisas cumplíronse para o primeiro e o segundo partido, populares e nacionalistas, pero houbo máis sorpresas. Triunfos en paliativos do Partido Popular na comarca do Carballiño, superando o 50% dos votos en todos os concellos, destacando Beariz, Boborás, o Irixo e Cea, onde supera o 70% dos votos. No Ribeiro tamén acadaron unha maioría clara, excepto en Carballeda de Avia, onde o PSOE segue sendo a primeira forza neste concello e destacando tamén a suba do Partido Socialista no concello de Maside. Hombre, yo espero aquí al menos ganar, pero que ganemos el conjunto de Galicia, senón non ten mérito ganar nun sitio, non ganar en Galicia. Eu espero que a xente reflexione, despois desta pandemia topamos unha sanidade que fai moita auga, non? As políticas neoliberales que o Partido Popular agora quedaron ao descoberto. Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, por esta orden, foron os partidos máis votados nas comarcas do Carballiño e Ribeiro, pero tanto o Partido Popular como os socialistas baixaron en número de votos. De feito, os socialistas recibiron un dos respaldos máis baixos no Carballiño durante unhas eleccións autonómicas con só 1091 votos, a menos de 60 votos do Bloque Nacionalista Galego. Esta gran suba a dos nacionalistas na comarca do Carballiño foi en máis de 1000 votos, ata os 1780, e no Ribeiro foi similar, chegando aos 1471 votos. Que hoxe é un día moi importante para todas as galegas e galegos, porque é un día no que pódese dar ese cambio galego que tanto necesitamos, porque nos xogamos un futuro mellor para o noso país, e penso que, debemos sair todos a votar. Dende aquí animo a todas aquelas persoas que durante a campaña nos transmitiron esas ganas de cambio, esa necesidade de cambio galego, que ningún voto quede na casa, que todo o mundo saia a votar e así podamos construir un futuro mellor e unha Galiza mellor.
A coalición da que forma parte Espazo Común foi a novena forza máis votada en Galicia, con 1.787 votos, pero moi lonxe de conseguir os 9.000 votos que necesitaba para cadar un deputado por Ourense. Na comarca do Carballiño conseguiu 524 votos, e na do Ribeiro 6 votos. En Piñor, onde o candidato Francisco Fraga foi alcalde tamén, foi a segunda forza máis votada. Francisco Fraga chamaba a votación para facer valer a Galicia interior a pesar das circunstancias. O importante é pois, que a xente no día de hoxe, nas circunstancias nas que estamos, pois participe, sobre todo dirixirme a todos os ourensáns e a todas as ourensáns, dicindolles ou señalándolles a importancia que teñen estes comicios. A través do seu voto, que digo que é un dereito fundamental, repito que é un dereito fundamental, temos a capacidade de decidir como queremos que sexa ou quen sexan os nosos representantes durante os vindeiros 4 anos en Santiago, no Parlamento Galego. E fago pois aquí, dende o meu colexio electoral, dende Piñor, dende esta Galicia interior que queremos con vida, dende este Ourense que queremos que exista, e o seu voto pois é decisivo para participar en política e pois para cambiar as cousas, se queren. Galicia en Común a Nova Mareas non conseguiu tampouco os votos suficientes como para ter representación no Parlamento, con só 243 votos na comarca do Carballiño e 240 na do Ribeiro. En canto ao número de escaños en Ourense, o Partido Popular volve á cifra de 2012, con 8 frente aos 9 que conseguiran 2016, coa mesma candidata provincial, Marisol Díaz Mouteira. Entra no Parlamento o exalcalde Gabriel Alén, con quen falamos ontes sobre como sería o seu novo traballo se chegaba a ser deputado. De traballar desde o municipalismo que partimos nós, como ex-alcalde do Concello de Cenlle, como concelleiro actual do Concello de Cenlle, pois poder aportar, facer a máxima aportación do Ribeiro Carballiño e Ourense pois dentro do Parlamento da Xunta de Galicia. Pois é un amago a ter que abandonar a alcaldía, pero como eu ben digo sempre, pois é dende o mesmo equipo de traballo, o único que cambia é o alcalde, o capitán, o resto é o mesmo equipo de traballo, seguimos na mesma liña e, polo tanto, sí, tanto os veciños están percibindo que todo sigue funcionando, que atendeus a pandemia de xeito extraordinario coa nova alcaldía e, polo tanto, veno con gran ilusión pois, que un veciño de Cenlle, un concelleiro de Cenlle, poda acceder ao Parlamento da Xunta de Galicia, por suposto que sí. O Bloque, como decíamos, deu a gran sorpresa da xornada ao pasar dun deputado a 3 e superar en votos o Partido Socialista. O Bloque tamén lle arrebata un deputado dos 2 que tiña Galicia en Común e outro foi parar as filas socialistas. Ribeiro en Común insiste en reforzar as condicións de traballo e salariais, así como de prevención, para todas as traballadoras de axuda no fogar. A SEMADE reclaman que o Concello de Ribadavia asuma as peticións de mellora que a plataforma SAF Galicia está a facer en todas as institucións galegas en favor do servizo de axuda no fogar e do benestar persoal, sanitario e social das persoas dependentes. Por todo isto, Ribeiro en Común presentou unha moción para que o Concello mellore as condicións laborais destas traballadoras, incluindo mellora do convenio, o reforzo dos protocolos e de material axeitado como a EPIs para a nova realidade do COVID-19 e tamén unha suba salarial. Solicitan que o Concello acometa a realización da proba test ás súas traballadoras cando estas así o reclamen para realizar e desenvolver o seu traballo con maior tranquilidade. A axuda no fogar, que ademais aquí en Ribadavia e municipal fixo unha gran labor. Nese sentido, nos dixemos naquela altura, e o volvemos a repetir, de que, evidentemente, agora o Concello, ademais de recoñecemento de todos os grupos, de toda a sociedade, temos que tamén demostrar e transformar ese recoñecemento en melloras das condicións laborais das traballadoras, que desde logo é moi mellorable, incluso condicións salariais, aumento salarial, porque teñen desde logo uns salarios moi baixos, e ao mesmo tempo, e o máis fundamental para nós, é esa forma de traballar, darlle mellores garantías, mellor estabilidade e, sobre todo, mellores materiais para ese traballo de prevención, porque, ao fin e ao cabo, as traballadoras de axuda no fogar son a primeira liña de batalla contra o coronavirus, por motivos obvios. E nese sentido, bueno, ademais de máis EPIs e máis prevención, recomendamos e pedimos que no caso de que elas o soliciten, porque isto non sucedeu na pasada crise, desde logo se lle apliquen, se elas o requiren, as probas PCR para que poidan traballar con máis seguridade e, sobre todo, máis tranquilidade. O
vindeiro pleno municipal o Concello proporá a creación do Grupo de Protección Civil de Maside. Por este motivo, a entidade local fai un chamamento aos interesados a dedicar o seu tempo libre de forma solidaria e altruísta a prestar un servizo á sociedade e ao Concello. Os interesados poden dirixirse ao teléfono do alcalde ao 608 24 2209 ou presentar unha solicitude no Concello. Despois, técnicos da Dirección Xeral de Emerxencias e Interior pasarán por Maside para explicar o funcionamento de Protección Civil. Os voluntarios poderán formarse en emerxencias mediante cursos homologados e gratuitos. O Concello de Maside impulsa esta agrupación á vista das actividades que desenvolven ao longo do ano e que requiren o apoio de voluntarios, como a andaina e carreira popular, o duatlón, o desfile do Entroido, a festa do chuletón de Garabás ou a festa do cabalo, ademais de ser necesarios como apoio durante temporais e demais emerxencias. O Círculo de Podemos no Carballiño amósase asombrado porque o goberno local socialista manteña o parque infantil da Alameda pechado. Engaden que dende o 14 de marzo tiveron tempo para preparar os protocolos para abrir todos os parques infantís do Carballiño. A maiores alegan que no pasado mes de novembro advertiron o Concello que o parque infantil non contaba coas medidas de seguridade pertinentes. E visto, din, que o goberno non tomaba ningunha medida, decidiron no pasado mes de xaneiro poñer en coñecemento da Valedora do Pobo as deficiencias en materia de seguridade deste parque. Onte mesmo, a Valedora do Pobo comunicou ao Círculo de Podemos que despois de pedirlle información por terceira vez ao Concello sobre esta situación, o mesmo persiste na súa actitude de non informar. Por iso, Podemos no Carballiño solicita ao Concello que solvente dunha vez as carencias en medidas de seguridade do Parque da Alameda e o reabra xunto co resto dos parques da vila cumprindo os protocolos sanitarios precisos. E por último, piden ao Concello que remita a información que lle solicita a Valedora do Pobo. Advirten que se o goberno socialista segue mantendo esta postura, veránse na obriga de remitir o proxecto desta obra ao Tribunal de Contas. O Concello de Boborás conta dende o sábado con 2 brigadas de incendios. En total, 10 persoas que traballan segundo os cuadrantes establecidos dende o Distrito Forestal. A prevención é fundamental para o Concello de Boborás e mentres non hai lumes, ambas brigadas traballan no desbroce dos núcleos e camiños. Xa fixeron traballos en Fondo de Vila e a Fenteira e seguirán así cumplindo o plan de actuación. Son 3 meses de contrato, pero a Consellería de Medio Rural traballa para que próximamente estas brigadas estean durante 6 meses reforzando así as labores de prevención contra os lumes. Tamén contan no Concello co apoio dunha brigada da Mancomunidade que comezará cos traballos na parroquia de Xendive ata completar a mesma e pasar á seguinte parroquia. O BNG de Leiro amosou a súa preocupación polos cartéis colocados pola Deputación de Ourense que anuncian a limpeza das marxes das estradas con produtos fitosanitarios. Despois dunha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego en febreiro deste ano, o Pleno do Concello de Leiro declarou que Ribadavia é un municipio libre de glifosatos. Dende o Bloque Nacionalista Galego pregúntanlle ao alcalde Francisco José Fernández se a Deputación foi avisada da prohibición do uso de glifosatos no Concello e se o equipo de goberno está enterado de cales son os fitosanitarios empregados para esta limpeza. Dende a súa formación entenden que o uso destes produtos constitúe un risco para a poboación dos núcleos onde son usados e ataca a flora, a fauna, os solos e as augas e por iso apostan polos desbroces e evitar o uso de produtos químicos. Hoxe en Badal Televisión temos un novo programa de Acotío, un espazo de entrevistas de actualidade da nosa comarca. Neste caso, hoxe contamos coa presenza de Gabriel Alén, deputado electo do Partido Popular no Parlamento Galego, número 7, na lista das pasadas eleccións do 12 de xullo. Nesta conversa fixo unha valoración dos resultados obtidos neses comicios e das sensacións previas. Preocupados do que decían as encuisas, e o que realmente foron os resultados, porque había unha situación de incertidumbre, unha campaña que nunca se vivira,
é unha situación parecida, non sabíamos se a xente iba a acudir a votar, se podía surdir algo no último momento. Entón teño que dicir que incluso na propia xornada electoral hubo moita tensión, xogábamos moito, penso que o país se xogaba moito, e bueno, a verdade que, bueno, saiu todo según esperado, a verdade que as enquisas acertaron, 41, 42 escanos, a nivel provincial estábamos entre 8 ou 9 deputados en función do reparto de votos no resto das forzas políticas. Así foi, pola lei de ONT, con superior porcentaje de voto con respecto a fai 4 anos, pois perdémonos un deputado e ganaron, creo que foi o PSOE, sí, o Partido Socialista. Pero, bueno, a verdade que moi satisfeitos. O ambiente da campaña era moi bo, a gestión, para nos entender, penso que eso nadie pode dudar deso, a gestión da sanitaria, da crise sanitaria foi moi boa por parte do noso presidente. O Museo Etnográfico Adarenteiro, que está aberto dende finais do mes de xuño, continuará co mesmo calendario de visitas durante as fins de semana deste verán en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 a 8 da tarde. Nas visitas cúmprense escrupulosamente as medidas hixiénicas e de seguridade establecidas pola normativa do COVID-19, como é o aforo limitado, a desinfección das mans con hidrosel e o uso de máscaras. O museo foi acondicionado recentemente e renovouse unha boa parte do tellado. Así mesmo, nestes días está previsto completar o equipamento da zona do Cortello coa incorporación de novas reproducións de animais adquiridas polo Concello. Pese á situación que se vive actualmente, as visitas de turista estánse producindo con certa regularidade e prevese un incremento de visitantes a partir desta próxima fin de semana. A maioría das persoas que se achegan ata o museo son grupos familiares ou de amigos que se atopan viaxando por Galicia e recalan no Carballiño. Roberto cursou estudos de bacharelato no IES número 1 do Carballiño. Na inauguración do curso 2014-2015 deu a conferencia inaugural do curso. É licenciado en Ciencias Empresariais pola Universidade de Santiago Compostela e conselleiro delegado de Pontegadea, o grupo que xestiona os investimentos e o negocio inmobiliario de Inditex. Iniciou a súa carreira profesional en Arthur Andersen, foi director da súa oficina na Coruña e responsable de auditoría e consultoría para o sector financiero e de asesoramento en instrumentos de débeda en mercados internacionais. É auditor membro do ROAC dende o 2001 e incorporouse en 2003 a Pontegadea como responsable de investimentos inmobiliarios internacionais e de carácter financiero. Entre o 2010 e o 2013 foi membro do Consello de Administración de NH Hoteles en representación de Pontegadea. Ademais, é un gran afeccionado ao baloncesto, xa que na actualidade é presidente do Básquet Coruña. O acto de inauguración desta edición, a 36 da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, terá lugar mañá venres ás 8 da tarde na Igrexa da Madalena. Dentro do acto, o que asistirán representantes de todas as administracións, procederase a entrega do Premio de Honra Roberto Vidal Bolaño 2020, concedido pola MIR Ribadavia o mérito nas artes escénicas a Marta Pazos, da compañía Boadora. Dende mañá e ata o 27 de xullo, o Teatro Aire Libre será o protagonista en Ribadavia, onde as compañías galegas ocuparán o 70% da carteleira desta edición. A carteleira deste ano concede unha especial atención á danza e á narración oral. Entre as estreas destaca a presentación en Galicia do premiado espectáculo Rebota, rebota e en tu cara explota, de Agnés Mateu e Quim Tarrida, e tamén vais a estrear a montaxe de teatro en Vilo Hoy puede ser mi gran noche, así como de Melancolemia, coproducción da MIT con Antón Reixa. Mañá, despois da inauguración e a entrega do premio, haberá dúas representacións. Ás 9 da noite na Alameda, Rúa Davia, Emigrantas, da compañía Quirenia Martínez Acosta. E ás 11 da noite no Auditorio Rubén García do Castelo, Dreaming Juliet, de Elefante Elegante. Despois deste informativo, emitiremos unha nova entrevista de María Muleiro, do programa Acotío. En este caso, van ata Ribadavia para falar con Roberto Pascual, o director da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia. Ademais da programación, falaron da importancia que ten nunha situación como esta celebrar un evento cultural.
Puido celebrarse, este é un evento cultural que é dos poucos que ten esa posibilidade, entón, ante a mínima esperanza, eu creo que o responsable foi sumar todos os esforzos para que puidese sair adiante, para que repercutise na recuperación económica, na recuperación social e tamén na recuperación do sector teatral. Todos aqueles espectáculos cancelados, aprazados durante a pandemia, van ser estreados en Ribadavia e podemos, grazas a iso tamén, crises son oportunidades e é a oportunidade para recordar que Ribadavia é a capital do teatro e aquí súmanse moitos esforzos e moito talento, non solamente a nivel artístico, senón quero agradecer dende xa a todo o equipo técnico, voluntarios e todo o equipo que redobrou os esforzos, pois como ti dis, nese escenario onde non sabíamos que ia acontecer, cando se empezaron a aclarar as cousas, recibimos tamén o apoio de todas as administracións, da Xunta, da Deputación e do propio Ministerio, e da xente tamén que nos dixo adiante con isto, porque vos imos apoiar. Nese momento dixemos a ceo aberto, que é o noso lema non para este ano, teatro a ceo aberto. A Insoa dos Poetas en Madernás acollerá este domingo a celebración da Festa da Palabra, como decimos, adicada a recoñecer os 100 anos do nacemento da revista Nós. O acto, que comezará ás 12 do mediodía, tamén acollerá a presentación do libro Camiño de Nós, que se distribuirá no transcurso do acto. Ademais da habitual entrega de premios Insoa dos Poetas, terá lugar a actuación de Son Trío. Ás 2 da tarde celebrarase a Romase Literaria, coa actuación de Airiños de Caldelas. E ás 6 da tarde actuará o grupo folk Tor, que presentará o seu novo disco. Hoxe, no noso espazo de entrevistas con María Muleiro, a Cotío, contamos coa presenza do presidente da Fundación Insoa dos Poetas, Luís Tosar, onde nos falou da revista homenaxeada neste ano, do libro que se vai a presentar e dos detalles máis especiais cos que contará este evento. Este ano decidimos, precisamente pola circunstancia de medidas especiais que hai que ter, prevención, pois decidimos que a xente participara, pero respetando as distancias, para eso se fixo isto, e pola tarde, despois do xantar, que será unha romaxe, unha romería o máis parecida posible ás romerías tradicionais que se facían antes, que a xente se xuntaba en grupos pequenos, familias, amigos, grupos reducidos de non máis de 10 ou 12 persoas, todo máis, pois queremos premiar a esa xente de alguma maneira, agasallalos, e haberá un concerto, haberá un recital poético antes, no que participarán poetas novos, algúns deles da nosa comarca do Carballiño, e tamén o grupo folk, un grupo folk de moita valía, o grupo Tor. O grupo Tor rescata, fai un traballo magnífico, que é de rescate da música tradicional, da música popular, e reelabórana. Entonces estarán aquí en exclusiva, en unha das primicias, por eso é interesante que a xente, se non poden vir ás 12, e se non poden vir ao xantar ás 2 da tarde, que veñan ás 6 da tarde a este concerto, que será aquí mesmo. A coordinadora do Festival da Historia, tras manter unha reunión o 14 de xullo con todos os seus membros e colaboradores, decidiu suspender a Festa da Historia deste verán. O motivo, como de numerosas celebracións que se dan cita este verán, é debido á situación social que estamos a vivir pola pandemia do coronavirus e para poñer diante o sentido común e a seguridade de todos os veciños e visitantes. Miguel García, o presidente da organización do evento, comentou a disposición de facer algunha actividade simbólica durante esa fin de semana.
Esperando a ver se había posibilidad de facer algo. Evidentemente non é posible por unha cuestión de responsabilidade e de sentido común. E, bueno, pues, evidentemente todos os que estamos na festa estamos tristes por non poderla facer, non? Pero, bueno, nos 21 espero que se poda facer. E, bueno, seguramente hacia a última semana de agosto algunha actividade cultural faremos para manter vivo ese espírito de festa, pero, bueno, serán actividades culturales, algunha exposición, algunha retrospectiva do que é a Festa de Historia, desto que teño comentado desos 32 anos, un pouco pois, para que a xente do povo tamén pois, recorde esas fotos, desas vivencias, e bueno, para que siga encendida a chama da Festa de Historia e que non se perda pois, ese espírito que é o importante, o espírito do voluntariado, o espírito de pertenencia á festa da xente do povo, e que, bueno, pois, que o ano que ven está aí a volta da esquina, e o 2021 seguramente a Festa de Historia volverás a facer a súa edición con máis forza se cabe. Pola súa parte, o alcalde César Fernández amosou a súa implicación coa realización de calquera actividade que se faga de forma responsable, sabendo que non celebrar a festa terá un impacto negativo na economía. Evidentemente o feito de que este ano non se celebre pois ten un impacto económico importante para o noso concello e para a comarca en xeral. Agora ben, é unha cuestión perfectamente lóxica e un exercicio de responsabilidade por parte da coordinadora que organiza a Festa de Historia que neste ano e nas circunstancias nas que nos atopamos se optase por non celebrar esta festa, porque, como todo o mundo pode imaginar, é moi complexo garantir as condicións de seguridade, de distanciamento nun evento destas características. Entón, sempre ten que primar a responsabilidade e a saúde da cidadanía por riba de todo, e nese sentido eu quero, como alcalde de Ribadavia, agradecerlle á coordinadora Festa de Historia pois que tomasen esta decisión responsable e, dende logo, comprometer dende o Concello pois todo o apoio para todas aquelas actividades que se fagan desde este colectivo e dende outros colectivos veciñais e sociais pois para intentar, na medida do posible e respetando distanciamento e demais, pois dinamizar un pouco que é a vida cultural do noso Concello para que o impacto negativo non sexa tanto. Hoxe martes, mañá mércores e ata o xoves 16 de xullo no barrio de Flores e en horario de 10:30 da noite proxectaranse 3 filmes da man do Cineclub Carballiño. Compre recordar que as proxeccións cumprirán con todas as medidas necesarias para garantir a seguridade sanitaria, polo que pedimos tamén a colaboración da xente que asista co emprego de mascarilla e o mantemento da distancia social necesaria. Esta noite teremos todo un clásico, Que fue de Baby Jane, do ano 1962, unha das grandes películas dese ano, nominada aos Óscar, Globos de Ouro e premios BAFTA. Foi dirixida por Robert Aldrich e protagonizada polas grandes Bette Davis e Joan Crawford. Ricardo Paz, secretario do Cineclub do Carballiño, falounos das demais películas que se van a poder disfrutar esta semana. They never even released it in the United States. Feldman was very upset. He told me the company had a very bad year and they couldn't... No, they didn't. They had a great year. They didn't want to show my film. They were too busy giving up. Pois nada, estamos xa nunha edición que creo que é a novena, dende fai 9 anos ininterrumpidamente, pois ali polo barrio de Flores, normalmente pola Baixada, pola Rúa Mirto, non? Facemos todos os anos 3 días dedicados ao cine aire libre, non? Bueno, a programación é similar a de outros anos, non? Onde sempre suelen aparecer clásicos. Este ano temos 3 películas, 2 clásicos e unha película do ano 1984, unha película máis recente. O primeiro día teremos Que foi de Baby Jane, unha película de Robert Aldrich. O segundo día teremos 1984, unha película de Michael Radford basada na novela de Orson Welles, que está un pouco, digamos, da actualidade pola situación un tanto distópica que estamos a vivir co tema do COVID. Ese mesmo día tamén, un pouco uns minutos antes de comenzar a película, teremos unha sesión de videopoemas e un pequeno recital dun poeta local daqui do Carballiño, de Kiko Valeiras. Ese último día, o xoves, pois imos a pechar con outro clásico, este xa un pouco máis antigo, do ano 53, que é O home do brazo de ouro, unha película do Otto Preminger que no seu momento pois se atreveu a facer unha película bastante transgresora para a súa época.
Hoxe, ademais, comezamos a emitir un novo programa de entrevistas da man da nosa compañeira periodista María Muleiro, que se chama Acotío. Acotío, porque María vai estar a diario con todos vostedes falando cos protagonistas da actualidade das comarcas do Carballiño e do Ribeiro, tanto de política, de cultura, do deporte como de sociedade. E hoxe, a estrea será co secretario do Cineclub do Carballiño, Ricardo Paz, con que falou, lóxicamente, de flores de cine e de outros proxectos que teñen pensado poñer en marcha. As culturais e non culturais, en ser, creo que o que temos é que intentar contribuir fundamentalmente a dúas cousas. Unha, a que siga existindo cultura, e dúas, a, entre comillas, volver a normalizar un pouco a situación, non? E por que non, é dicir, contribuir incluso a un reactivamento da economía, porque vai a ser necesario, é dicir, o sea, todos temos moi claro que evidentemente as medidas sanitarias son imprescindibles, pero ao mesmo tempo é necesario que nos plantexemos que todo isto ten un pouco que seguir, non? Entón, bueno, imos intentar facer algunha cousa máis, non? Tanto en colaboración, o millor, con outras entidades, como tamén incluso co Chamosonamas, pois imos intentar colaborar para que poidan estrenar unha película que están rematando. Bueno, imos ver se podemos facer alguna cousa tamén nas aldeas, non? Que nos parecía interesante, porque é un sitio máis ou menos fácil de facer, non? E na que non teña, digamos, e na que non atrae a moita xente, pois sí que atrae a persoas da zona. E despois imos intentar empezar xa aquí no auditorio en setembro, a principios. Este ano temos en ese sentido, digamos, un pouco máis de presa por volver, non? Normalmente non sempre volvemos ao rematar as festas de setembro, non? Mañá sábado, ás 9:30 da noite, na esplanada do Parque Municipal, terá lugar a representación da compañía Mar Rojo Teatro coa obra Azul e a Revolución das Cores, destinada a un público infantil e familiar a partir de 5 anos. O domingo, ás 8 da tarde, na esplanada do Parque Municipal, será o turno da compañía Troula representando Uxía Lambona e a banda Molona para un público infantil e familiar. Ambas actividades son de interese para asistir en familia e terán lugar con aforo limitado e cumprindo todas as medidas de seguridade e prevención polo COVID-19. Así, o recinto estará vallado e desinfectado, haberá hidrosel para desinfectar as mans e deberánse usar mascarillas. Ribadavia hoxe dan comezo de días de representacións coa inauguración da Mostra Internacional de Teatro con obras ao aire libre. Tamén o Parque Náutico de Castelo de Miño acolle mañá sábado ás 9:30 da noite a actuación de música de Sueños de Ítaca dentro do ciclo de música Solpores no Náutico. E o domingo ás 10:30 da noite, dentro da actividade de cine de verán, será a proxección da película María Soliña. Ademais, informamos que no novo cine de Leiro terán para os vindeiros días, venres, sábado e domingo, luns e xoves, a película Scooby. No ha estado mal. Lo has clavado. ¡Ah! ¡Rorcholis! ¡Hey! ¡Rorcholis! Este perro callejero se viene conmigo. No es callejero. Vale, entonces, ¿cómo se llama? Se llama... Scooby. ¿Segundo nombre? Duby. ¿Apellido? Du. O Club Deportivo Arenteiro comunicou hoxe a Rogelio Gómez Fernández, máis coñecido como Gelucho, que a nova xunta directiva decide comezar esta nova etapa cun novo proxecto deportivo no que busca un perfil de adestrador con dedicación plena ao club, unha condición coa que non pode cumplir Gelucho, xa que dende que asumiu o cargo de adestrador do equipo da terceira división viña compatibilizando a súa actividade profesional coa de adestrador do equipo de terceira división. O club agradece ao técnico de Cacheiras o seu traballo nestas últimas dúas tempadas nas que o equipo consolidouse na terceira división, xa que Gelucho chegou ao clube arenteiro en novembro do ano 2018 e logrou o obxectivo de manter o equipo en terceira división, rematando a tempada clasificado no posto número 13. Continuou a súa labor na tempada 2019-2020, cancelada, como se saben, pola pandemia do coronavirus no pasado mes de marzo, cando o equipo figuraba na posición número 12 da clasificación. O club traballa xa na contratación dun novo adestrador
e acorde ao perfil que buscan para este novo proxecto que, como decimos, ten que ter dedicación profesional plena ao Club Deportivo Arenteiro, non só dirixindo o primeiro equipo da entidade, senón tamén toda a estrutura deportiva da entidade. Desenvolverase do 16 ao 31 de xullo e as prazas están case esgotadas. Vai dirixido a rapaces e rapazas que queiran pasar o verán dun xeito distinto, patinando e realizando outro tipo de actividades como as xincanas deportivas, obradoiros, coreografías, xogos, aquagym, saídas e moito máis. Terá lugar de luns a venres de 10 da mañá a 2 da tarde e o único requisito é ter patín e ganas de pasalo moi ben. As clases e actividades estarán impartidas por adestradores e o preparador físico do Club AEDE e por monitores de animación e tempo libre. Para máis información e realizar a inscripción poden chamar ao 611 004 325 ou enviar un correo ao email info@aede.com. As instalacións das piscinas municipais do Carballiño continúan con afluencia moderada de xente dende a súa apertura fai case un mes. Destacan, sobre todo, a afluencia de xente nova e familias con nenos e tamén algún que outro estranxeiro. Unha das traballadoras das instalacións, encargada da venda de entradas, asegura que a resposta da xente é boa, aínda que pensaban que habería máis medo. Pois a verdade é que pensábamos que iba a ir peor do que está indo, porque pensábamos que a xente iba a ter máis medo, así, pero, bueno, ao principio como que lles costaba vir, ora xa veñen sempre, os de sempre é bastante, o aforo ainda nunca se completou, basicamente imposible. Este año que fixemos foi estruturalo todo por parcelas, máximo 4 persoas por parcela, e o uso de mascarilla é obligatorio se quere subir a cafetería, salir e ir aos baños. Os baños reducímolos o máximo posible, según o que nos dixo Sanidade, e tamén están reducidos tanto o vaso grande como o pequeno e o aforo total do terreo. Ademais, lembramos que os cursos de natación quedaron suspendidos por motivo das medidas tomadas pola dirección das instalacións para garantir a seguridade. Con respecto ás medidas de seguridade, os socorristas destacan o bo cumprimento dos cidadáns e aseguran que apenas teñen que chamar a atención por distanciamentos nas parcelas. A verdade é que a xente está se portando bastante ben, mellor do esperado, e nas parcelas sí que a veces temos que pedir á xente pois que meta as súas cousas ou así, pero en xeral que as medidas, bueno, a distancia sí que é un pouco máis complexo na auga, por exemplo, os nenos móvense bastante, pero, claro, aí xa cada un é responsable dos seus actos, pero a verdade é que a xente está se portando moi ben este ano, sí, entenden todo perfectamente, o tema de que non se poden traer pelotas, por exemplo, churros, por o tema de que os morden, e todo eso, pero a verdade é que estamos moi contentos coa xente, sí. Sí, a verdade é que este ano está vindo menos xente que a outros anos e por o tema do aforo non hai problema porque é iso, nunca chegamos ao máximo permitido porque esta piscina ten un aforo bastante grande xa a outros anos e este ano que a reducción tamén sigo tendo, ou seja que non hai problema ningún nese aspecto.